Malestar, decepción e preocupación. Esas son as palabras que mellor describen o que están a vivir os empresarios do ocio nocturno tras a decisión do Goberno do Estado de pechar os pubs e locais de copas. Unha medida coa que os hostaleiros galegos se senten criminalizados. La verdad que estamos muy preocupados, muy decepcionados, porque ha sido una decisión arbitraria, es decir, sin un tipo de consenso por parte de las administraciones con las plataformas del ocio nocturno o con las asociaciones, ¿sabes? Entonces estamos indefensos, nos han cerrado un día para otro, otra vez, nos han engañado. Isto é un golpe moi duro para todo o sector. A verdade é que eu, principalmente, non me esperaba. Non entendo a medida, creo que a maioría dos meus compañeros non a entenden, porque, pois, quizá teñamos as medidas máis duras, máis drásticas, cumprimos, facemos cumprir, o sea, levo mes e medio facendo de policía no meu local, podo decir, dou gracias á xente porque portouse moi ben. Os empresarios do ocio nocturno non entenden por que se lles acusa a eles dos rebrotes que están a xurdir en todo o territorio nacional e aseguran que están discriminados con respecto a outros sectores. Vexo imaxes do metro e quedo asustado. Nos estamos con un límite de aforo de 2/3 do noso aforo, con 60 personas, o local está vacío, a xente cumprindo, e ves esas imaxes e dis, bueno, en que se basa esta xente? Unha e dúas, está pasando isto e ninguén fai nada. Por que a nós sí? Que pasa? Somos criminais, somos algo, fixémoslle dano a alguén. Coa nova normalidade, moitos pubs en Pontevedra decidiron manter as súas portas pechadas ante a incerteza do que estaba por vir. Así e todo, outros moitos decidiron arriscarse coa inversión que iso supuso, unha inversión que agora senten que non serviu para nada. Este sector está muy tocado, ya estaba tocado y ahora está ya en defunción. Nosotros no pueden cerrar de un día para otro ahora y decirnos, ustedes cierran, que son culpables de todo esto, que son los malos de la película. ¿Y qué? ¿Y ahora qué? Hemos gastado un montón de dinero en las medidas, en todos los protocolos estrictos que nos han dicho, y ahora mandan cerrar. Nos mandan cerrar sin ningún plan de rescate. O sector descoñece o tempo que durará esta medida e por iso os empresarios piden ás administracións un plan de rescate para poder sobrevivir nos vindeiros meses. Non sabemos se vamos a estar unha semana, 3 meses, 2 anos, non sabemos nada, non nos dan información, simplemente nos din, non podedes abrir, nin de noite, nin de día, non podedes poñer as vosas terrazas, que é algo que non entendo, por que non podo poñer a miña terraza, por que eu non podo abrir hasta unha, por que? Non hai explicacións de ningún tipo. De que van vivir os meus traballadores? Podo volver a metelos no ERTE? Non. Como lle vou pagar ao meu caseiro? Vai haber axudas? Non. Dígamo, para saber que podo facer. Se teño que coller, cerrar a porta e marcharme a outro sector, ou podo coller e ter esperanzas de poder volver a abrir a miña porta. Coas medidas implantadas polo Goberno do Estado, o sector nocturno está abocado ao peche definitivo. Un peche que, de facerse realidade, afectaría a centos de familias na nosa comunidade.